Vale, non hai máis que falar. Eu a pregunta... Pero... Quédase contente. Eu non teño máis nada que explicar. Vou na abrir. É punto, vale? Vou na abrir. E mira as prelas. E tomas polo cu, vale? Caballa... Ai, venga aí, venga. Señor Lino, que a valla... Se... Home... Mantenhamos a calma, por favor, mantenhamos a calma. Bueno, usted pode contestar a pode gustar a contestación ou non, pero creo que contestou, que ten donde